Os populares ribeirenses critican a falla de control e seguimento das obras realizadas por parte do Executivo Municipal. Refírense concretamente ao pintado do mercado municipal, que deu como resultado unha superficie moi esvaradía. Unhas obras de execución da pintura do chan do mercado municipal, unhas obras para as que o mercado municipal pechou as súas portas entre 12 e o 15 de outubro, e nas que, unha vez aberto ese mercado municipal, os traballadores da instalación pois xa denunciaron no seu momento que ese chan estaba completamente resbaladizo e que era un absoluto perigo non só para os traballadores, sino tamén para as persoas usuarias do mercado municipal. Unha vez máis, o Goberno municipal, con esa soberbia habitual a que nos ten acostumados, fai oídos xordos e deixa pasar o tema. Din dende o PP que, a pesar das reiteradas queixas dos praceiros, o Concello non fixo nada ata que a pasada semana unha traballadora sufriu un accidente. A realidade é que despois de toda unha semana esvarando xente, estando a punto de caer pois diferentes usuarios, o sábado unha das traballadoras do mercado municipal tivo que saír en ambulancia tras unha caída a causa pois deste esvaramento e dende logo que non nos parece normal e que non se teñan tomado medidas no momento en que se pon en coñecemento do goberno tripartito pois toda esta problemática e que se houberan evitado pois seguramente moitos riscos cos que se puxo, pois creemos que sí se puxo en risco a seguridade da xente que traballa ali, tamén dos usuarios. Ante esta situación, os populares piden solucións inmediatas para garantir a seguridade das instalacións, sen poñer en risco a traballadores e usuarios.